preparar unhas tortitas de avena, froita e yogur. Para a mezcla necesitaremos un pouco de avena, un ovo, un plátano e unha bebida vegetal. Unha vez preparada a masa, podemos empezar a facer as tortitas. Unha vez feitas as tortitas, podemos acompañala con un pouco yogur e unha pouca froita. Eu, neste caso, utilizo frambuesas e kiwi. E tamén para darlle un toque podemos utilizar caramelo ou chocolate. Nunha capa poñeremos o yogur. Ora, nesta capa xa botamos o yogur e agora podemos botar unha pouquiña froita. E por último, o caramelo. Riquísimo! Espero que a vos tamén vos guste.